Ola, bons días. Benvidos aquí á Horta de Cruz. Hoxe vou facer un experimento. Mirade, vou sementar trigo sarraceño. Mirade. Que semilla máis rara, Pero eu quero facer experiencias. A ver se se dá aquí no meu pueblo. Mirade, vámonos sementar. Así. Vou non botar ben mestiño para traballar tamén. Os páxaros tamén han de comer algún. Pero xa teño a terra preparada con esterco aquí debaixo, E por iso así aquí vai nunha cama ben feitiña, mirade. Aí. E como xa teño aí a terra preparada, pois isto agora espero que me nazca, porque a mí os experimentos gustanme todos. E vou no tapar. Vedes como se traballa aquí no rural, Porque vosotros ao mellor non sabedes traballar con raño, mirad. O raño é grande, Pero pa a xente que sabe traballar na terra, canto máis grande, mellor. Vedes? Tapo así, e así tapo todas as semillas. Eu fago primeira camiña, mirad. E despois tapo todo. Decían os vellos que había hoxe hai era mellor como se dicía bueno algo así como que había, era día de sembra que chovía, que entaba o sol e facía de todo. Mirade que cousa que me trae loquiña, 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 Porque cada día crece, crece, crece. Que bonito. E non sei, vou mirar porque me parece, fijadevos, este se ten a flor. Que cada día isto medra, medra. Ai, que bonito é. Estou ilusionada como unha nena pequeniña con estes experimentos novos. Pero mirad, A donde me dá? Hoxe toca recoller trigo. Trigo sarraceno. Mirad a cantidad. A cantidad que ten. Porque ten tanto, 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 tanto. Que isto é divino. Pa experimento. Creo que. Que valeu má pena, Estou ilusionadísima cos meus experimentos este ano, Porque vexo un fruto, algo que vamos comer que non vamos comer do de sempre. E a ver se vos enseño como se colle. A ver, vedesme. Collese así. Fijadevos. Vou coller outro. Porque senón non podo gravar, máis collelo. Entón, pa que vos diedes unha idea que está tostadiño de sol. Isto é unha maravilla. Este xa o collín agora. E poño ao sol pa que se despeje a casca. Este xa está medio limpo. Casi limpo. Pero mirade que tío. Isto é espectacular, Voulle meter competencia ás tiendas ecológicas. Sí. Por que non? Si se dan aquí as cousas, hai que aproveitar. Pa que vamos pagar moito se se dan nas nosas terras? Non vos parece? Hoxe vou vos enseñar o trigo sarraceno, que hoxe xa está limpio. Mirade, Que cousa máis bonita. Mirade. Fijadevos, Mirade. Que semillas máis grandes. Ti que se vos gusta, este ara vemos seguir facendo inventos, porque parece que se nos dá algo de todo. Así que, hasta a próxima.